Bos días a todos. Vamos a iniciar esta sesión extraordinaria do Pleno do Concello de Outeiro de Rei. Nos falta algunha xente. Si se poden disculpar a Miguel que estaba fora. Vale. Disculpamos a Miguel Vieito. E Begoña eu creo que chegará, pero en principio non dixo nada, supoño que chegará ao largo do Pleno. Entón vamos a empezar. Punto número 1, expediente 859/2024, disposición normativa, aprobación, modificación e derogación. O sea, se refere ao reglamento da piscina municipal. Entón, eu creo que todos ustedes teñen aí a proposta da alcaldía é a seguinte: a obra da piscina municipal foi licitada, tramitado o expediente na súa integridade pola Xunta de Galicia, que o 11 de xunio de 2024 fixo entrega da obra da piscina a este Concello de Outeiro de Rei, entrega da acta de recepción. É unha obriga deste Concello de Outeiro de Rei a conservación da obra e o seu mantemento. Para poder prestar o servicio de piscina municipal de forma axeitada, faise imprescindible a aprobación do seu reglamento de réxime interno. Por este motivo, someto a ditame da Comisión, someto a aprobación do Pleno, aprobar inicialmente conforme ao artículo 49 da Lei de Bases de Régimen Local o texto de regulamento interno dos servicios piscinas municipales, segundo, publicación no BOE de Lugo a efecto de información pública para que todos os interesados podan presentar todas as alegacións. Terceiro, no caso de haber alegacións, serán sometidas á consideración do Pleno para a súa aprobación definitiva. De non habelas, a aprobación provisional será considerada aprobación definitiva. Cuarto, o texto aprobado definitivamente será publicado no BOE de Lugo a efectos da súa entrada en vigor. O reglamento creo que teñen todos ustedes. É un reglamento normal, que espero que nos valga perfectamente para o funcionamiento. Evidentemente, como todo reglamento de calquera actividade, se encontramos algún problema ao largo desta temporada, que además vai ser corta porque se iniciou tarde, pois poderá ser modificado e evidentemente debería ser modificado. Por lo tanto, a proposta é aprobar este reglamento para as piscinas municipales que acabamos de abrir fai poucos días. Alguna intervención? Besoe. Eu vou votar a favor do regulamento porque penso que é necesario que unhas piscinas públicas teñan un regulamento no que basearse para o seu uso. A pesar de que hai algunha cousa coa que non estou de acordo, que xa comentei na comisión, pero espero que non haxa ningún problema e veremos a ver como vai na súa aplicación, como sucede todo. E nada máis, vou votar a favor. Ben, antes de nada, deixar claro unha cuestión, que é a necesidade que ten Outeiro de contar con unhas piscinas decentes. Un concello como Outeiro de Rei non pode estar un verán sin piscinas, na práctica como estuvo ano pasado, ou como estuvo este ano durante a mitad, hasta concretamente o 2 de agosto. É certo que o BNG tiña discrepancias e ten discrepancias con respecto ao proxecto inicial destas piscinas. Dende o BNG creemos que non é o lugar axeitado, tan cerca ou ao carón do río Miño e ao lado de unha praia fluvial. Creemos que o Concello tiña outros lugares moi ao xeito, idóneos, para poder facer estas piscinas, no caso de que houbera que facelas, sin facelas, insisto, ao carón do río e ao carón da praia fluvial da Santa Isabel. Tamén é certo, e dixémoslo así en repetidas ocasións, desde o BNG, que creemos que un concello co nivel de débeda, de endebedamento que ten un concello onde mitad do ano os provedores non cobran porque non hai efectivo para pagarlles, un concello que ten créditos sin pagar por valor cercano aos 2 millóns de euros, ao mellor había outras alternativas temporais para poder seguir dando un bo servicio de piscinas sin gastar esta cantidade inxente de diñeiro. Gastala e logo mantela, que é o peso maior que vai ter o Concello. Pero, fixose de outra maneira, a decisión política do equipo de goberno foi facer estas piscinas, facer nese sitio, agora está feito, non hai volta atrás, e hai que poñerse a funcionar canto antes. En todo caso, non ten xustificación ninguna que se pasara a mitad da temporada de verán sin ter piscinas en Outeiro de Rei e sin que estas piscinas esteñan abertas, dado que foron entregadas oficialmente o día 11 de xuño. Repito, Outeiro de Rei ten que ter unhas piscinas decentes onde a xente poida acudir a elas cando o desexe. E indo ao regulamento en si mesmo, nós sí que lle atopamos moitísimos problemas a este regulamento. Primeiro, é un regulamento que ven fora de tempo.
Nada impediu que este regulamento se aprobara no pleno de abril ou, incluso, no pleno do mes de xuño, xa que as piscinas foron entregadas o día 11 de xuño, pois puidose levar perfectamente ao pleno de xuño e estaba o regulamento aprobado para poder abrirlas con normalidade. O propio alcalde recoñece na súa proposta que é preciso ter un regulamento para poder abrir as piscinas, para que as piscinas funcionen. Sin embargo, as piscinas abriron e o regulamento está sin aprobar. Eso solo se debe á falta de planificación e á incompetencia política do equipo de goberno. Puido perfectamente aprobarse un regulamento feito con calma, debatido, con todas as garantías a tempo antes de que chegara o verán. E non se fixo. E a única culpable, os únicos culpables de que non se fixeran é o equipo de goberno. Eu incluso creo que se entra incluso na irresponsabilidade de non telo feito. Eu creo que é unha irresponsabilidade que esperemos que non teña ningún tipo de consecuencia que non se aprobara o orzamento antes de abrir as piscinas. Ben, seguinte tema. Hai un par de cousas, entre outras, pero xa indo só así aos temas principales que non nos parecen de recibo. E un deles é que se faga unha exención no pago das entradas para unha única empresa, na práctica, para unha única empresa do Concello de Lugo. Precisamente a única empresa que se eximiu o pago do ICIO en todo o Concello. Pois esa mesma empresa faixelle unha bonificación para que os seus clientes non teñan que pagar, ou teñan que pagar o mismo que paguen os veciños de Outeiro do Rei. Non entendemos por que se fai eso, ou por que se fai esa empresa únicamente, non se fai pois para os clientes dos supermercados, para os clientes dos restaurantes, para os clientes de calquera outra empresa, que sería tamén un beneficio como outro calquera. Nós creemos que non se debe facer, pero tampouco se debe facer para unha única empresa. Estáse pagando con cartos públicos un servicio a unha empresa privada, e nós non podemos estar de acordo para nada con eso. E por último punto que vou tocar, trátase de falar un pouquiño do que son os servicios auxiliares da piscina, concretamente do bar que está nesa piscina. Ben, o bar empezou a funcionar curiosamente o 2 de xullo, bastante antes do que empezou a funcionar a piscina. Vamos a ver, un bar, neste caso, é do que estamos falando, do servicio auxiliar que estamos falando, é algo que é complementario á piscina. Non pode ser o eixe de funcionamento o propio bar. O eixe é a piscina, e logo o bar é un servicio que se lle dá aos usuarios que van á piscina. Aquí é todo o contrario. Aquí inaugurase un bar xusto antes das festas do Outeiro, con un convenio axudicado a unha persoa perfectamente coñecida, afín á alcaldía, feito completamente a dedo e por 0 euros. O sea, nun concello onde debemos casi 2 millóns de euros, onde os proveedores básicos do concello pasan 6 meses sin cobrar as súas facturas, regálase a explotación dun bar, dunhas piscinas municipais por 0 euros. Un bar que ten uns horarios de apertura completamente distintos aos da piscina, onde fai unha competencia total e absoluta ao resto de establecementos hosteleiros da vila. É dicir, que pensarán o resto de establecementos que teñen que pagar un alquiler a final de mes, que teñen que pagar a luz, que tuveron que pagar todo o mobiliario por seu funcionamento, cando de repente ponse un bar en horarios de que lle fai a competencia directa, de forma completamente gratuita? Bueno, así tamén poñía un bar, ou calquer negocio, se me pagan todo, oi, perfecto, se hai ganancias, oi, cojonudo. Pero é que máis, non só eso, senón que inda que se diga que o ano que ven vai salir a concurso público, porque ten que salir, porque a lei así o exixe, xa non é o mismo, xa non haberá igualdade de oportunidades, porque vai haber unha persoa que sabe perfectamente o rendemento que pode dar un bar desas características. Co cal, cando vai ao concurso, el ou a quen el lle di esa información vai ter unha ventaxa sobre o resto de participantes. E iso non é nin xusto nin democrático, baixo calquer punto de vista. É algo completamente inaceptable. E insisto, eu imagínome o bar dun hospital ou bar dun colexio público que abrira fora de horario do que é o sitio onde se presta o servicio e se fora convertir nun negocio. Sería inadmisible. Como o bar dun colexio lle pode facer a competencia ao resto de bares ou establecementos da vila onde está o colexio? Iso non pode ser baixo ningún concepto. Por eso, só lo abren cando está aberto o colexio. Como o bar dun hospital lle pode facer a competencia ao resto de establecementos da zona fora do horario que teña... Bueno, o hospital non é o caso porque está aberto as 24 horas.
É completamente inadmisible. É unha competencia desleal que rompe calquer tipo de regla democrática de igualdade, non? Co cal, só por eso, xa sería suficiente para non aceptalo. Remato xa, hai que lembrar e que quede claro que hoxe non se aproba o regulamento. Faise unha aprobación inicial. Establécese un prazo de exposición pública. Pode haber unhas alegacións, co cal é moi posible que este regulamento teña que volver ao pleno, cando xa pase toda a temporada de verán. É dicir, vamos estar funcionando todo o verán sin un regulamento. Por certo, esta é unha opinión que verto aquí, que digo aquí, que creo que, vamos, ou me equivoco, ou moito me equivoco, é así, non se podía estar cobrando entradas sin ter un regulamento aprobado. Eu estou convencido de eso, pode que me equivoque, pero nós estamos convencidos de que se estáse facendo, bueno, é dicir, estaremos todo o verán, cando menos, nunha situación completamente legal. Desde o momento nada máis. Vale, pues nada, ao Partido Socialista agradecerlle o seu voto a favor. Evidentemente, outro día falou aí de unhas pequenas error de transcripción, pero bueno, eso lógicamente se corregirá. E con respecto ao BNG, bueno, pois como a sempre, máis ou menos fai a mesma exposición de sempre. Por un lado, dice que un concello como o noso non pode estar sin piscinas. Para empezar, non estuvo nunca, solamente este mes de julio, porque o ano pasado tuvemos un convenio, antes tuvemos convenios, desde fai moitos anos, co cual, eso, a empezar, é mentir, de sábelo todos os veciños. Vostede tamén non debería saber, o que pasa é que lle gusta targiversar as cousas e mentir descaradamente algunhas veces, como acaba de facer agora. Porque o ano pasado houve un convenio con unhas instalacións de piscinas dentro do propio municipio, e os anos anteriores houve un convenio con outras instalacións de piscinas, por certo, moi deterioradas, e por eso se deixou de seguir con ese convenio en outro sitio. E por outro lado dice que este concello non pode estar sin piscinas. Nosotros estamos de acordo que non podemos estar sin piscinas. E por eso, como estamos de acordo que non podemos estar sin piscinas, por eso gestionamos as instalacións desta piscina onde nosotros temos que poñer unha cantidad importante, pero a Xunta de Galicia puxo máis de 700.000 euros para a construción destas piscinas. Non é o sitio adecuado, esa é a súa opinión. Para nosotros é un sitio perfectamente adecuado, ademais é onde tiñamos un solar, ademais está nunha zona perfectamente adecuada, está no centro do municipio. Me parece que eso seguramente a súa opinión é de 4 amigos seus ao mellor e pouco máis, polo que eu estou oindo e palpando na xente, non? Dice que temos un concello con un nivel de deuda moi elevado. Eu digo que temos unha deuda razonable e estamos pagando en tempo con todo e tampouco é verdade que non paguemos por falta de non ter liquidez. Eso é absolutamente mentira. Usted dice que ve moitos problemas no reglamento. Bueno, pois realmente os que explicou para min son bastante poucos, pero bueno, dice que é unha irresponsabilidade non telo feito. Bueno, pois sinceramente a mí me parece que é un momento adecuado para facelo. Realmente todas as cousas levan o seu traballo por parte do funcionariado deste concello, que está moi cargado de traballo todos eles, e realmente nosotros traemos aquí no momento que o temos, e as piscinas están funcionando perfectamente. Estáse basando nestes reglamentos, e este reglamento ten algunha reclamación, pois este pleno decidirá no seu momento as modificacións que hai que fazer, se hai que fazer algún, ou se as aceptamos ou non as aceptamos, evidentemente. Cando dice que a exención da bonificación a unha empresa, volve a mentir descaradamente. Mire, vou ler a relación das empresas que se lle mandaron, ou se lles comunicou que teñen a súa disposición os tickets para que a xente que esteña alojada neses establecimientos, poidan ir ao precio dos demais. Área 507, Restaurante González, Motel Paraíso, Río Ladra, Pascuais,
Moucheiro Arcos Pecouzo número 2, Casa Oute Sobrada, Fortaleza e Casa Páguez Aspai número 4. Eses son todos os establecimientos que, que sepa, deben ser todos os que hai en Outeiro de Rei, a cuales se lles mandou ou se lles comunicou que os usuarios deses establecimientos hoteleros que realmente teñan persoas alojadas poden utilizar este mismo sistema que poden utilizar todos exactamente igual. Entón, cando dice que é para unha sola casa, simplemente tergiversa malintencionadamente como fai case sempre, non? Pero, bueno, como a realidade é tozuda e a verdade sempre se abre camiño, por eso a ustedes lles vai como lles vai durante 40 anos, que levan 40 anos estando na oposición e seguirán outros 40 que a política que están facendo. Espero que así seña, non? Porque o deciden os veciños, non porque o decida eu. Se o decidir eu tampouco estarían, pero a decisión é dos veciños. E claro, como minten descaradamente moitas veces, pois claro, así lles vai. E eu xa vexo que todo o tema de ocio e de deporte non lles gusta nada, porque cada vez que se fai algo de deporte, pois de alguna maneira ou outra, pois se intenta criticar. Instalacións deportivas, instalacións de ocio, eventos, etc. Pero, bueno, responderán ustedes santos veciños tamén de todas esas cousas que fan. Supoño que todo iso é o que lles axuda a estar na situación que están durante tantos anos. Desde logo, nosotros temos unha política moi clara que vamos a seguir potenciando instalacións deste tipo, instalacións deportivas, apoiando a xente que fai deporte, apoiando a xente que quere estar en mellores condicións de ocio. Eso vamos a seguir facendo sempre. E nosotros, como somos moi previsibles, como digo moitas veces, pois realmente a xente xa nos conoce e como os vai conocendo a ustedes tamén, claro. A ustedes tamén nos vai conocendo. E a nós tamén nos conoce. Entón, bueno, pois, como estamos nun país democrático de momento e libre, de momento, que a veces non camiñamos hacia moita libertad, pero, bueno, de momento estamos en esa situación e algús pelearemos porque eso non se cambie nunca na vida, por moito que lles pese a algús. Porque nos costou moito o traballo salir dunha ditadura fai xa case 50 anos para permitir que agora ningún goberno nos someta, pero evidentemente de momento estamos en libertad, estamos en democracia e a xente decide a quen lle dá o encargo da gestión dunha administración e de momento non la está dando a nós. Cando dicen, volvo a mentir descaradamente, cando dicen que facemos un convenio con unha empresa por 0 euros, é absolutamente mentira. Porque evidentemente non lle cobramos nada, pero lle encargamos que faga unha serie de cousas e de traballos. E eu creo que o traballo ten unha valoración tamén. Entón non é 0 euros. Claro, se a ustedes lle encargan que vai a traballar 3 horas a un sitio, pois non valdrá 0 euros, valdrá algo. Entón non é por 0 euros. A usted pode parecer barato, caro, ben feito, mal feito, pero non minta, non son 0 euros. 0 euros é o que ten que pagar, non ten que pagar nada, pero ten unhas obligacións de mantenimiento e de vigilancia e de conservación das instalacións da piscina. Entón, non son 0 euros. E, evidentemente, tan pronto seña posible, volta de vacacións hacia final de anos, nos poñeremos ca velocidade que poidan os nosos funcionarios, nos poñeremos a ver se non me sale agora, co proceso de concesión, e faremos un proceso de concesión onde se usted tamén lle interesa presentarse ao bar, pois eu creo que non será incompatible, e se o é por min non tería ningún inconveniente en que se presentara, non tería ningún inconveniente darlle a compatibilidade. Non sei cantos clientes irían, se cada non llevan moitos, pero bueno, se quere presentarse pode ir, pode facelo. Por min pode facelo. Se necesita a compatibilidade do pleno, eu tamén lle vou apoiar. Evidentemente, o que dice usted que é unha aprobación inicial e que ten que esperar a definitiva, xa lo dixen eu, xa o dixen antes na memoria, co cual non nos está contando nada novo. Por lo tanto, realmente aquí non nos conta nada, simplemente o mismo que fai sempre, tergiversar, mentir, e tratar de poñer pau na roda, dicindo que este concello non pode estar sin piscina e non debe facer piscina. Vale, pois non o podo entender.
Se non debe facela e non debe estar sin ela, que alguén me conte como pode funcionar. A mellor igual alguén ten unha idea brillante que se pode conseguir ter piscina sin facela, nin tela en propiedade. Por parte miña non hai, en principio non hai máis intervención, non sei se lles quedou alguna cousa, pois entón vamos pasar a votar. Votos a favor da proposta. Non fai falta que venga a ler o prezo, non? A proposta da alcaldía para a aprobación deste reglamento, votos a favor? 9, 10. Votos en contra? 2. Queda aprobado con 10 votos a favor e 2 en contra. E vamos pasar ao segundo punto. Elaboración e aprobación do orzamento para o ano 2024. No tengo aquí, me parece. Tengo alguna pena, creo que sí. No, déjame. No lo tenía, pero no sé dónde metí. Pois a proposta da alcaldía para a aprobación do presupuesto 2024 é a seguinte. Formado o orzamento xeral do Concello de Outeiro de Rei correspondente ao exercicio económico 2024, así como as súas bases de execución, o cadro de personal comprensible de todos os postos de traballo, de conformidade co disposto no artículo de 168 e 169 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais aprobado por Real Decreto Legislativo 2024 de 5 de marzo e artículo 18 do Real Decreto 500/1990 de 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo 1 do título sexto da Lei 39/1988, visto o informe de orzamento, visto o informe de intervención, visto a anterior, propón ao pleno a adopción do seguinte acordo previo ditamen da comisión que se autovemos no seu momento. Primeiro, aprobar o límite de gasto non financiado regulado no artículo 30 da Lei Orgánica de 2/2019 de 27 de abril de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera para o exercicio 2024 do orzamento do Concello de Outeiro de Rei na cuantía de 8.484.025,63. Segundo, aprobar inicialmente o orzamento xeral do Concello de Outeiro de Rei para o exercicio económico 2024 xunto coas súas bases de execución e cuxo resumen por capítulos é o seguinte. Capítulo primeiro, gasto de personal, 1.492.605,63, 16,01%. Gastos corrientes en benes e servicios, 3.572.570,29, 38,32%. Gastos financiados, 103.000, 1,10%. Transferencias corrientes, 242.909, 2,61%. Fondos de contingencia e outros imprevistos, 0. Capítulo 6. Inversións reales, 3.789.562,04, 40,64%. Capítulo 7. Transferencia de capital, 0. Capítulo 8. Activos financieros, 0. Capítulo 9. Pasivos financieros, 123.710, 1,33%. Total operación de capital, 3.913.727,16, 41%. Total presupuesto, 9.324.537,08. Orzamento de ingresos. Impuestos directos, 1.578.016,92%. Impuestos indirectos, 160.001,72%. Tasas e precios públicos e outros ingresos, 2.824.582, 30,29%. Transferencias corrientes, 2.857.848,08, 30,65%.
ingresos patrimoniales, operaciones de capital. Capítulo 6, en la generación de inversiones reales, 50.616,64, 0,54%. Capítulo 7, transferencias de capital, 1.543.482,12, 16,55%. Capítulo 8, activos financieros, 0. 9 pasivos financieros, 310.031,70, 3,32%. Total operación de capital, 1.904.130,46, 18,74%. Total presupuesto, 9.324.537,08. O mismo que os gastos, ingresos e gastos absolutamente equilibrados. Terceiro, aprobar inicialmente o cadro de personal comprensivo de todos os postos de traballo reservados a funcionarios e personal laboral. Cuarto, aprobar a masa salarial do personal laboral, que ascende a 457.374,72 euros. Quinto, anular as modificacións de crédito efectuadas ao orzamento prorrogado, por entenderlas incluídas nos créditos iniciales do orzamento de 2024, excepto as incorporacións remanentes de crédito. Sexto, expoñer ao público o orzamento xeral para 2024, as bases de execución e anexo de personal aprobados, por prazo de 15 días mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia de Lugo. E tabuleiro de anuncios no Concello a efecto de presentación de reclamacións polos interesados. Sétimo, considerar elevadas as definitivas este acordo no caso de que non se presente ninguna reclamación. Octavo, remitir a copia á Administración do Estado. Bueno, esta é a proposta que levamos para aprobar en este punto do orden do día. Entón, bueno, pois, como acabo de ler todos os números, considero que é un presupuesto moi importante para este Concello, que sigue crecendo, que ten, frente ao que decía o responsable do bloque, uns gastos financieros moi soportables e de unha cuantía realmente pequena frente a todos os porcentajes dos demais capítulos. Por lo tanto, mantemos todo tipo de servicios. Podría lerlle la memoria da alcaldía, que dice máis ou menos a presente memoria ten por obxecto explicar o contido do orzamento xeral do Concello de Outeiro de Rei. Estado de ingresos. As previsións do estado de ingresos fixáronse tendo en conta os datos obtidos do avance de liquidación do exercicio 2023. Consínase novamente tanto pola vertente de ingresos como de gastos os créditos necesarios para a xestión do plan parcial da Palloza, o cual se está intentando gestionar para poder sacarlo adiante. A execución real desta previsión depende da aprobación dentro do exercicio orzamentario do documento de reparcelación e da expedición das correspondentes liquidacións e o que dependerá das incidencias que surxan dentro da formulación deste documento e do trámite de información pública. Asemade, consignas as previsións das transferencias recibidas das distintas administracións para os diferentes programas, tal e como se recolle no anexo de transferencias correntes con un montante de 1.052.308,08 euros, e no anexo de transferencias de capital con un importe de 1.543.482,12 euros, o que supón un importe total de 2.595.790,20 euros. Con respecto aos ingresos, se executará este orzamento mantendo as tasas conxeladas para o ano 2024. Ademais, aplicaránse as rebaixas especiais acordadas polo Pleno para as novas empresas que se instalen neste Concello, con bonificacións acordes ao convenio FEGAN Xunta de Galicia, o que nos convirte nun Concello don business, o mismo que a estes anos de atrás. Se manteñen e potencian a maioría dos servicios públicos, augas, lixo, mantenimento de vías públicas con unha forte inversión na súa mellora, alumeado público en expansión constante, servicios sociais, axudan a fogar unha cantidad de inversión tamén enorme, con unha previsión de incremento nas súas partidas orzamentarias, escola infantil, que supón a ampliación que se está facendo, e programa de conciliación familiar, servicios culturais e deportivos, notando ao mesmo tempo unha partida para continuar as obras do Centro de Día de Outeiro de Rei
na segunda fase, posto que a primeira fase está rematada. Tamén se incluiu unha partida destinada á construcción dunha nova infraestructura no Concello, a piscinas, da que acabamos de falar antes, municipal, que se acaba de pôr en funcionamento creando un novo servicio para os nosos veciños. Se presupostan na partida de personal un incremento previsto no artículo 6 do Real Decreto 4/2024, apartados 1 e 3 da Lei 31 de 2022, de 23 de diciembre, do Orzamento Xeral do Estado para o ano 2023. Con respecto á inversión, detállase no anexo de inversións. Trátase dunha forte inversión con un importe total no capítulo 6, que ascende a 3.789.562,04 euros, o que supón unha porcentaxe do 40,64% do orzamento, coa posibilidade incluso de ampliar este capítulo, xa que aínda non coñecemos todas as posibles subvencións de outras administracións. En relación á débeda pública, sitúase en torno ao 41% dos recursos ordinarios, sen ter en conta os ingresos da palloza, sendo no momento actual unha cantidade asumible e necesaria tendo en conta a situación económica na que estamos inmersos e que as administracións públicas debemos apostar decididamente pola inversión para manter un incremento imprescindible da economía e a creación consiguiente de postos de traballo. Concluímos a previsión recollida no orzamento de ingresos cinxes estritamente á liquidación do exercicio anterior, as previsións recollidas no orzamento de gastos manséase na forte inversión e na eficacia da xestión, o gallo de garantir a prestación dos servizos municipais cun bon nivel de calidade, provocando con esta forte inversión unha reactivación económica en momento de crisis. Bueno, despois de leerles todo isto, eu considero que estamos aprobando uns presupostos un pouco tarde, é verdad, pero con unhas partidas de ingreso axustadas aos ingresos destes anos anteriores, sobre todo o ano pasado, unhas partidas de gasto onde se manteñen e se melloran os servicios públicos, uns servicios que son, eu creo que máis que aceptables os servicios que se prestan neste Concello, tanto en cantidad como en calidad, e que realmente creo que seguirán manténdonos na situación que estamos como Concello, que é de estar a cabeza do desenvolvemento social, económico e de crecimiento, un crecimiento que se mantén sostenido no tempo frente a todos os concellos do entorno, e incluso eu diría de Galicia, que hai unha baixada de población prácticamente generalizada, e, sin embargo, nosotros seguimos mantendo un crecimiento importante, e eu creo que iso é única e exclusivamente consecuencia da cantidad e da calidad dos servicios públicos que se prestan, e que intentamos seguir mantendo con este presupuesto e que é necesario para poderlo seguir mantendo ao largo deste 2024, que ainda quedan uns cuantos meses, e que xa levamos ejecutando parte do presupuesto durante estes meses, con presupuesto prorrogado do 23 presuposto. Non sei se hai alguna intervención. Ben, antes de nada, eu quero que quede claro que eu, cando falo aquí, falo como representante dun grupo político. Non falo a nivel persoal. Co cal, eu creo que calquer mención persoal que non ten nada que ver co meu traballo como concelleiro, creo que sobra. É unha cuestión incluso de educación, diría eu. Pero, bueno, alá cada un. Ben, e dito eso, vamos ao debate sobre os orzamentos. A ver, hai unha cuestión, como usted mesmo reconocía, que non se pode deixar de comentar, que é o tempo cando veñen a aprobación estes orzamentos. Hai que ter en conta que uns orzamentos non son un conxunto de números que, lóxicamente, se non faltaría máis, teñen que cadrar. Uns orzamentos é un proxecto político que indica as prioridades ou a liña política de investimentos que vai facer o Concello, neste caso, ao longo do ano. E iso, os números xa sabemos que van cadrar. Aquí o que teríamos que estar debatindo é a liña política, a orientación que teñen que ter uns orzamentos. E iso, en agosto, non ten sentido.
Dicir, chegado ao mes de agosto está todo xa completamente atado e non hai forma de variar absolutamente nada, co cal o debate é completamente inútil e non ten ningún sentido estar falando aquí dunhos orzamentos no mes de agosto, mes prácticamente inhábil, que logo ainda se teñen que publicar para que seña a aprobación definitiva que verá, supoño, para finales de setembro ou outubro. Iso carece de todo sentido, estamos auténticamente perdendo tempo porque o debate non sirve para nada, non vai cambiar absolutamente nada, non ten ningún tipo de sentido. A parte que a propia normativa o dice, tiñen que estar aprobados antes do 1 de xaneiro, e non o están. E non o están non porque haxa problemas políticos para a súa aprobación ou por calquera outra cousa. Non o están porque non hai vontade política de facelo. E non vale escudarse en temas técnicos, para nada. Se se quixera que os orzamentos estuveran en 1 de xaneiro, estarían en 1 de xaneiro. Se houbera a vontade política de facelo. Pero non hai. Non hai porque, cando a lei non gusta, pois non se cumpre. É un desprecio total. Pasa con outras cousas, totalmente. Concursos públicos, lei de transparencia, funcionamento do pleno, etc. Se non gusta a lei, pois nada, facemos o que nos dá a gana. E iso non é así, señor alcalde. A lei dice que ten que estar 1 de xaneiro. Se non lle gusta, cámbiana. Pero mentres que a lei diga eso, tráigana. A parte que é unha cuestión operativa, insisto, para debatir as líneas de investimento, as líneas políticas, necesitamos facelo con tempo para que se poida executar, non o 8 de agosto, que van ser definitivos en outubro. Eso non ten sentido ningún e carece de toda lógica, diga usted o que diga. E indo xa aos propios orzamentos en si mesmos, non? E non vale a pena ora aquí poñerse a falar de números, porque, insisto, non teria sentido. En todo caso, nós, desde o BNG, falaremos do que votamos en falta nos orzamentos, máis no que hai. Os números, insisto, que están ben e cadran, non hai ningún problema. A información é correcta, hasta onde nós podemos chegar, e non hai ningún problema. Pero se hai cousas que votamos de menos, que se fale claramente, que se aborden con forza, para intentar cambialas. Por exemplo, por moito que o negue, o endevedamento que hai no Concello. Xa non é só polo 1.759.867 euros que se debe neste momento de capital. Por certo, 1.200.000 euros que ainda non se empezara a pagar os intereses, que se empeza agora. Os intereses e o capital, por certo, que o problema da amortización dos gastos financeiros que usted decía vai empezar agora, a partir de agora. Hasta agora non houbo, vai empezar agora, que empeza o forte. Mais os 310.000 euros que se contemplan, non sei se executará ou non, como outro crédito máis para o tema da piscina. Ese é un concello endevedado, 2 millóns de euros é moito diñeiro. E iso vai no pagar o seu sucesor, seña do seu partido ou doutro, é igual. Van ter que apandar con esa situación. Non lle quepa a menor dúda. 2 millóns de euros en gastos financeiros é moito diñeiro, moito diñeiro. E se non se executan 1.759.000, que me vale exactamente igual, sigue sendo igual de grave. Pero é que hai máis. Diga usted o que diga, Pasou o ano pasado. Desde o mes de xullo ao mes de decembro os proveedores non cobraron. Iso é que non hai diñeiro, que hai problemas económicos no Concello. Desde o mes de xullo había facturas sin pagar no mes de decembro. Esa é unha realidade que existe. E que indica o estado no que se atopa o Concello. As cunetas, cada ano se empezan a limpar máis tarde porque non hai diñeiro para pagalas. As beirarrúas das urbanizacións siguen sin lavarse. Ese tipo de servicios que é que dá a imaxe do Concello, cada ano van a peor. Cada ano empezase máis tarde, porque non hai forma de facelo. E faise peor tamén. Esa é unha realidade que non pode esconder. Hai cousas que son totalmente necesarias. A ampliación de xornada da señora interventora, totalmente imprescindible. A institución de Mariño, imagino que tamén. Non, de onde van salir o diñeiro para pagar eso co nivel cos problemas económicos que temos? Non se ve por ningún lado. Onde se vai a aforrar para poder facer esas cousas? Que se vai facer para evitar que os proveedores pasen casi 6 meses sin cobrar as súas facturas? Como se vai facer? Ou é bon que nos sigan amenazando en certos establecementos que non nos fían máis hasta que paguemos? Eso non é bon, señor alcalde. E iso pasa neste Concello e nestes orzamentos non se contempla para nada. Non hai ningún nada en todos os orzamentos que dirixido a reducir esa situación de endevedamento. Absolutamente nada. Non se fala para nada do que pode pasar cando se execute a indemnización a Sogal por ese magnífico, entrecomillado, de magnífico traballo que fixeron ustedes e o anterior secretario en esa operación que fixeron en Triacua. Non se contempla para nada nestes orzamentos. O da Palloza. O da Palloza é un escándalo.
É un escándalo. 20 anos na mesma situación. Promételles que cando poña o xerador, o transformador para o circuito, que vai ter potencia suficiente e así xa lles queda posto para eles, e así eles só terían que fazer as canalizacións para as súas vivendas, e nada, poñen un transformador que non dá potencia suficiente para o circuito, máis para a urbanización. Magnífico, ni sequera cumpre as súas palabras, nin o que lles dice. O saneamento. Dilles que non se pode facer nada co saneamento porque a depuradora non dá para máis. Pero non ven nada en todos os orzamentos destinado á ampliación da depuradora. Por certo, espero que ninguén lle die en algúns momentos se irá analizar a auga do río na salida da depuradora, senón si que o Concello vai dar a risa. Nós non vamos facer, xa yo digo, porque non queremos meter en máis problemas económicos ao Concello. Pero a depuradora está claro que non dá abasto. Eso está claro. Por que non se dá eses servicios ou por que non se contempla no que é o orzamento, o papalloza, eses servicios mínimos que teñen todos os veciños do Outeiro? Todos os veciños do Outeiro ten dereito a unha farola diante da súa casa, usted mesmo dice, e cumpre, eu creo que máis ou menos todas as vivendas na Aigo Persoa Empadronada teñen unha farola diante da casa. Porque os veciños, todos non, perdón, os da Palloza non. Por que os da Palloza non poden ter eso, igual que os demais? Por que? En principio, normalmente, hoxe en Outeiro, todo o mundo ten unha carretera asfaltada, en mellor ou peores condicións, pero asfaltada para chegar á súa casa. Por que eles non poden ter as súas ruas asfaltadas? Cal é o problema? Mira, estou falando ben de usted, ou do seu traballo, que eu cando hai que facer non teño ningún problema. Tanto no tema das farolas como no tema das pistas ás vivendas particulares. Non teño ningún problema en dicilo, pero iso pasa a todos menos aos veciños da Palloza, que non se porta o Concello con eles como se porta co resto de veciños do Concello. Cando teñen pagado impostos, diñeiro máis que suficiente para poder facer esas cousas. Diñeiro máis que suficiente. E iso non está contemplado para nada nos orzamentos. Tampouco se aborda por ningún lado o problema, un dos problemas máis gordos que ten hoxe o Concello de Outeiro, que é a rede de saneamento nos núcleos rurais. Para nada. Xa dixen que non se contaba, non se falaba da ampliación da depuradora, pero tampouco se fala daquilo que propoñía o BNG, cando menos facer un estudio do custe que tería leválo a todos os núcleos rurales, non se fala deso. Nin siquiera daqueles sitios onde o señor alcalde se comprometeu diante dos veciños e das veciñas a facelo, como foi no caso de Martul, donde diante dos veciños se comprometeu a facelo o ano pasado, cando menos empezar o estudio. Non ven para nada non se fala para nada do tema de Martul. E o da auga? Que nos temos que resignar a cada vez que chova ter que seguir a ducharnos, eu digo beber porque é imposible, a ducharnos en agua que ás veces parece zurro. Non ven absolutamente nada nos orzamentos para atacar o problema da auga cando chove. Absolutamente nada. É dicir, os veciños e as veciñas do Outeiro tenemos que estar un ano máis condenados a que cada vez que caen 4 pingas nos tiñamos que duchar en auga que parece, collida directamente da cuneta. E non digo que non cumpra as normas sanitarias, non digo eso. Eu só digo que hai veces que dá medo meterse na ducha cando chove. Esa é unha realidade, e non se fai nada para evitarlo. En definitiva, son os orzamentos que a estas alturas xa non ten sentido, estamos falando incluso, se pudera ser para os orzamentos do ano 2025, nesta liña de cousas que habría que debatir. Non aborda ningún dos grandes problemas do Concello, non aborda a situación da débeda, a falta de liquidez, non aborda un problema tan gordo que hai como que tenemos, que eu creo que é o único Concello da contorna que lle pasa eso, un polígono onde máis da mitad das parcelas están baleiras, a día de hoxe. Eu creo que non pasa a ningún lado. Vais a Castro, a Cospeito, aos polígonos de Lugo, está todo a tope. Vamos ao polígono do Outeiro, está máis do 50% das parcelas do polígono baleiras, sin nada. E non se aborda para nada ningún proceso, ningún proxecto, nada, encamiñado a que veñan empresas a establecerse no polígono do Outeiro. Bueno, supoño moitísimas máis cousas, non? Pero creo que eso é suficiente para que quede claro que estes orzamentos non ten sentido ningún, desde logo votalos a favor, e moito menos o día 8 de agosto. Vale, volvemos a estar nun pleno extraordinario a correr, segundo vostedes, para que non se nos vote setembro, para aprobar uns orzamentos que por enésima vez semellan as contas do ano en curso. Este Concello continúa facendo unha mala
ou, máis ben, nula planificación das contas orzamentarias para o ano 2024, toda vez que estamos no 8º mes do ano. É un orzamento que, segundo sexan superados todos os trámites administrativos para a súa entrada en vigor, ten o destino de nacer morto. Todos sabemos que o exercicio de 2024 está a piques de rematar, polo que non é operativo nin eficaz para os intereses de Outeiro de Rei. Por outra banda, é unha mágoa que despois de constatar no informe da interventora o incumprimento da regra de gasto, vaiamos ver que o noso Concello estará obrigado, quizáis, a unha reelaboración dun plan económico financeiro con medidas correctoras, coas consecuencias que iso vai supoñer para todos. En definitiva, pasaremos a ter as contas tuteladas pola mala xestión dos recursos do Concello. Un ano máis, un orzamento inflado co plan da Palloza. A mesma cantidade durante anos e anos, unha cantidade de cartos que non se executan. Nin sequera o Concello dispón nin disporá deles. Son unha quimera. Cantas reunións fixeron cos veciños para xa levar a cabo as obras que solucionen os seus problemas de urbanización? De augas fecais en tratamento, augas que van dar onde se supón que instalarían as fosas sépticas, pero en fosas que as recollan. Saben que os veciños se están movendo e que chegaron a acordos cunha empresa de enerxías renovables para instalar unhas placas solares que os autoabasteza e xa non teñan que depender de ningunha outra instalación, como, por exemplo, un transformador, que seguramente estará incluída nesa cantidade que aparece no orzamento destinada a Palloza. Xa non a van necesitar. Sen embargo, por certo, o constructor está de acordo con esta suposta obra de instalación de placas solares. Sen embargo, como se fan os orzamentos cun corta e pega dos anos anteriores, facendo cousas según vayan xurdindo, así aparece a cifra, 1.519.858,54 euros para a Palloza. En resumo, ante uns orzamentos que chegan tarde, que van abocados ao fracaso, que non cumpren coa norma vixente, só podemos votar en contra da súa aprobación. Bueno, pues nada, moi sencillo. Ustedes, que son responsables dos presupuestos generales do Estado, que son os máis importantes neste país, resulta que nin se aprobaron ni se espera que se aproben. E nos veñen decir a nosotros que os aprobamos tarde. Esa é a primeira resposta para os dous partidos, porque un é membro do goberno e outro apoio cada vez que ten a necesidade de facelo, en todas partes, no goberno de España e en calquera outra administración. Entón, considero que os dous son responsables dese problema tan gravísimo, que debe ser que en Outeiro vayamos retrasados 8 meses, pero o Estado ni siquiera os aproba. O sea, eso non é gravísimo, pero que cando dependemos todas as outras administracións dos presupuestos generales do Estado. Eso non lles parece grave. O da Palloza, lógicamente, pois se en algún momento podemos actuar, temos que ter o presupuesto, e por eso se coloca aí todos os anos. Nosotros, evidentemente, pero bueno, como xa falamos tantas veces da Palloza, non sei se vale a pena volver a falar da Palloza. Podíamos haber feito cargo da Palloza simplemente, como era unha urbanización privada, de un solo propietario, que despois se convertiu en varios propietarios por decisión deles, nosotros simplemente podríamos decir, señores, cando eso esteña acabado, nos facemos cargo, e cando esteña acabado, ustedes poden vivir aquí, e mentres tanto non poden facer nin ter os servicios. Ao contrario, nosotros tratamos de prestar os servicios, tratamos de facer certos traballos de mantenimiento que aí están á vista, tanto dos accesos como dos entornos, que os estamos facendo todos os anos, porque consideramos que os veciños da Palloza tamén son os veciños máis, e ademais bastante perjudicados. Que me fai gracia cando dice que o constructor está de acordo coas placas solares. O constructor, que foi o que creou todos os problemas aos veciños da Palloza, se non o saben, e lo digo eu, porque era o único propietario e que deixou a urbanización na situación que a deixou, pois pareceme ben que esteña de acordo co que queira, pero o constructor para min é un veciño máis dali e nada máis, e que ademais incumpliu todos os compromisos que tiña con este Concello. E sobre todo cos veciños e cos seus clientes, que son os que lles vendeu as parcelas. E lles vendeu en situacións, pois, baixo o meu punto de vista, bastante precarias. Pero, bueno, volvo a insistir, non me preocupa o que pense o constructor.
E se eles queren resolver o problema con placas solares, pois tampouco non é unha decisión deles. Nosotros, evidentemente, creamos algunha infraestructura para axudarlles a que melloren esa situación e que cando se faga a instalación da enerxía eléctrica pois teño a coste menos posible. Cando nos creamos unha infraestructura que nos daba igual colocala nun sitio ou colocala noutro, pois colocámosla no sitio que nos parecía máis adecuado para beneficiar tamén eses veciños no futuro. Porque non é só o transformador, sino que é unha línea de media tensión de 1 kilómetro que tamén se leva ali a esa zona, cando antes non había. Entonces, bueno, pois ustedes como targiversan e falan, non sei se é sin saber, se é simplemente para incordiar, pero a realidade é tozuda e a realidade, pois, máis ou menos conocen a todos, excepto algúns que queren incordiar e que políticamente queren facer. Pero, bueno, como é un tema que leva xa moito tempo e que ustedes me dicen que eu non cumplo cos compromisos cos veciños, pois os veciños do Outeiro de Rei realmente me conocen todos, absolutamente, e saben se cumplo ou non cumplo cos meus compromisos. Intento facelo sempre, creo que o fago sempre. Decíame o señor Ferreiro dicindo que tamén falaba ben de min. Eso costalle moito traballo facelo. Alguna vez o fai porque, bueno, hai que decir algo que é tan evidente que, por exemplo, que temos boas carreteras para chegar a todos os veciños, non é verdad. Eso non é verdad. Que teñamos boas carreteras para chegar a todos os veciños. Porque onde chegan as carreteras da Diputación están intransitables. Entón non temos boas carreteras en todas partes. Claro, eso non lles gusta que o diga. Xa sei que non lles gusta. Pero esa é a realidade, que tamén viven veciños por onde van as carreteras da Diputación. Pero están intransitables e cheas de fochancas. Moito peor que a pista de terra que vai a Palloz. Están peor. E non hai máis que darse unha volta. Dense unha volta hacia Mosteiro, dense unha volta hacia Francos, dense unha volta hacia Candai, dense unha volta hacia Vicinte, salgan un pouco da casa máis alá que cando son as eleccións, porque así non van chegar nunca a nada. Levamos 40 e pico de anos e estamos na mesma situación. Entonces, claro, ustedes o seu tema só é criticar, pero non resolver problemas. E cando están nunha administración, pois non resolven ningún problema. E se acaso resolven algún, resolveno por directamente, do que nos acusan a nós moitas veces, implicados como concejales do seu equipo en algún momento, que según que a administración goberne, pois fai unha carretera directamente á súa casa ou un puenteciño. Vale? Que vamos a deixarnos de tonterías e decir as cousas como son. Xa sei que cando falo estas cousas falan ustedes solos, claro, non me extraña, porque... Pero eso a xente ben o sabe, entón eu teño que recordarlo de vez en cando, porque senón parece que... Entón, ao bloque digo yo mismo, retraso nos presupuestos, pois ustedes digan a Pedro Sánchez como é posible que non se aproben os presupuestos. Primeiro xa, como foi posible que un gobierno de izquierdas, eu diría nacional comunista, como é o de España, que mantuvo os presupuestos de un gobierno do PP durante 3 anos. E agora resulta que non pode nin aprobar os presupuestos. E dice que eso non é importante. Pois non nos presentamos siquiera. Ni siquiera os presenta. O sea, vai tan sobrado que ni siquiera presenta os presupuestos. Vale, que ao mellor os tellos aprobaban. Evidentemente, os presupuestos, claro que é un proxecto político. Un proxecto político do equipo de goberno. Que ademais é absolutamente previsible. Que ademais se materializa todos os anos. Que ademais os veciños o conocen perfectamente. E non me escudo en temas técnicos para nada. Para nada. Nosotros levamos o presupuesto cando temos os datos e cando nos dá tempo a facelo. E nos dá bastante máis tempo que a Pedro Sánchez con toda a infraestructura que ten no goberno, que ainda non nos levou. O sea que, mire, se vamos adelantados, porque para o presupuesto general do Estado tamén dice que ten que estar antes do 1 de xaneiro. Para iso tamén o dice, tamén o dice a lei. Entonces, a mí me parece que se asalta o goberno, pois nosotros, ao fin e ao cabo, somos insignificantes, somos máis ou menos a media de 8.000 concellos de España, nós somos máis ou menos un concello de tipo medio, entonces non debe ser significativo nin importante. Os números están ben, pois é do que se trata, o presupuesto é de que esteñan ben os números. Eso é fundamentalísimo.
que pasa é que ustedes o obvio parece que non o consideran fundamental. Dice que vai a pagar o meu sucesor, ou sucesora, quen sabe quen será, a débeda deste Concello. A débeda nunca a pagan os sucesores políticos, e deberíamos saber, porque nosotros, cando chegamos ao goberno de España con unha quiebra absoluta, fai uns cuantos anos, chegou o señor Mariano Rajoy. O señor Mariano Rajoy non o pagou. Sabe que non pagou? Os 47 millóns de españoles que éramos naquele momento. Ese é o que o pagou. E volveremos a caer na mesma situación, porque o endeudamiento do Estado crece dunha forma exponencial, a pesar de que temos unha gran axuda económica da Unión Europea, como nunca tuvemos. E unha libertad de gasto e de baixa de intereses hasta fai pouco tempo brutal, que para o Estado era unha ventaxa enorme, que era para todos, evidentemente. Pero a pesar deso, seguimos crecendo exponencialmente na débeda deste país, que pagaremos todos. Non pagará o PP cando chegue ao goberno, dentro de pouco, que espero que chegue. Non o vai pagar o PP, van a pagar os ciudadanos. E nosotros entendemos que nunha situación como a que ten este Concello, de crecemento e de expansión, pues necesitamos ter algunha débeda. E a veces incluso non só por eso. A veces incluso porque o Estado nos debe máis de 1 millón de euros. En algún momento nos debeu máis de 1 millón de euros. E ainda así soportamos os pagos correctamente ao largo do tempo. E é verdade que algún pago se pode retrasar, por suposto. E o desbroce, pois, estáse facendo exactamente igual que sempre, máis ou menos nos mesmos plazos. Pero é que hai que ter cara dura. Hai que ter cara dura política para que ustedes falan do desbroce sendo responsables na Diputación que ainda non empezou. Hai que ter cara dura para falarnos do desbroce. Cando no Concello de Outeiro de Rei, a mediados de junio, aproximadamente, se lle había dado unha pasada a todas as carreteras, e agora que estamos a mediados de agosto, a Diputación ainda non empezou a desbrozar, que eu sepa. A non ser que empezar hoxe. E eu creo que non. E ustedes son os responsables da Diputación, os que gobernan a Diputación. Claro, dediquen o diñeiro a fazer convenios cos seus amigos. Os veñen non falar aquí de amigos. Os amigos políticos. O sea, diñeiro directamente, hasta para gastos corrientes se lle dá a algún concello. Hasta para gastos corrientes se lle dan convenios da Diputación a algún concello. E ustedes veñen nos contar aquí que como tratamos os veciños. Pois aí está a demostración de como os tratamos. A pesar da crítica que ustedes fan constantemente por parte dos dous partidos da oposición, cada día temos máis veciños en este Concello. A pesar deso, entonces pouco caso lles deben facer. Nin lles fan casos que veñen, porque siguen vindo, nin lles fan casos que están aquí porque non nos votan. E acabamos de verlo fai pouco, Pero que además non é só nas eleccións municipales, porque lle podemos aplicar ás generales e ás autonómicas. E se lle aplicamos ás dúas, pois a veces xa non sabemos quen é aquí o jefe da oposición. Porque según en que eleccións, ao mellor, o PSOE ten o triple co Bloque ou o Bloque ten o triple co PSOE. Pero o PP sempre ten a maioría absoluta neste Concello desde fai máis de 40 anos en todas as eleccións. Absolutamente en todas. Absolutamente en todas. Ustedes sí que se cambian. Pois ustedes teñen aquí 3 concejales, se foron as eleccións generales, terían o PSOE e ustedes terían un. Estou falando dos do Bloque. Chegan as autonómicas e xa volve a ser distinto. As municipales xa veremos como é. De momento, durante os últimos máis de 40 anos, foi sempre igual. Maioría absoluta do PP. Non gobernar, como fan ustedes sin ganar, porque o fan en moitos sitios. Fanos sin ganar, gobernan en moitos sitios. Pero nós, non, con maioría absoluta. E ustedes criticándonos abertamente todos os días. Dicen ellos os que veñen de fora, os do polígono, os de non sei que onde, que é o sitio peor. Vale. Eu que sepa non temos ninguna deuda con a Sogal. Os nosos servicios técnicos dicen que non temos ninguna deuda con a Sogal. Para empezar, nosotros non lle contratamos nada a Sogal que non lle pagáramos. Nunca. Nin a ninguna empresa. Lle contratamos nada que non lle pagáramos. E, por suposto, a Sogal tampouco. A depuradora, evidentemente, non dá para máis. Por qué? Porque vamos crecendo. Porque vamos crecendo en polígono industrial, porque vamos crecendo en como se chama?
en habitantes, porque vamos estendendo, o contrario do que ustedes dicen, vamos estendendo a rede de saneamiento ao largo de distintos núcleos rurales, que xa chegamos a bastante población que a rede de saneamiento, seguiremos chegando, pero iremos ao ritmo que podemos. Evidentemente, se a Diputación fixera como fai con algún concello do PSOE ou do Bloque, un convenio especial con nós, pois seguramente podíamos chegar a máis. E en vez de darlle algo para comprar gasolina ou para pagar os traballadores directamente, pois o que debería de facer era financiar os concellos para facer obras. Entón nós estaríamos aí pedindo un convenio. Como xa o fixamos en algunha ocasión, pero con gobiernos serios. Que algúns era do PSOE, pero bueno, por desgracia eso durou un pouco. O PSOE é máis do Bloque, vale, porque realmente non ganaron ningún deles para gobernar solos. Nunca ganaron ningún deles para gobernar solos. A depuradora non dá para máis e por iso se está negociando con a Xunta para fazer unha nova depuradora, que espero que seña máis pronto que a tarde se poña en funcionamento, se poña en marcha todos os... Realmente xa se están facendo os estudios e máis pronto que tarde firmaremos algún tipo de convenio para que ese proxecto se materialice e despois se materialicen as obras. Cando dice que todas as carreteras asfaltadas e farolas, evidentemente, todas, menos as da Diputación. Todas, menos as da Diputación. É dunha urbanización que, cando se aproba o plan de sectorización, tamén a gestionaremos. Que non tiñamos ninguna obligación de gestionala. Sábeno eles, porque lle lo dixen moitas veces, e sábeno ustedes, porque lle lo dixen 20 veces. Podíamos fazer como outros concellos que non hai que ir moi lexos, que están abandonadas urbanizacións igual que a esa, e non vive ali naide porque non pode vivir naide, porque o concello non lle dá o servicio, nin lle botan a mão para poder utilizalas. E non hai que ir moi lexos, Rede de saneamiento no núcleo, volvo a decirles, pero ustedes non deben salir do concello, porque aquí todos os anos estamos facendo rede de saneamiento no núcleo. Aquí todos os anos. Levamos xa, non sei, 4 ou 5 anos que non hai ano que non se faga rede de saneamiento nos núcleos. Claro, eu creo que ustedes só salen da casa cando chegan as eleccións e depois así lles vai. Eu ao que me comprometo sempre cumplo. En Martul tamén vou a cumplir levando un estudio ali. Outra cosa é que se faga ou non se faga, eso xa o veremos. Pero que tampouco Martul ten ninguna preferencia sobre as outras parroquias, que quede claro. En casa aquí un concejal é igual. É unha parroquia máis a cual eu me comprometí de levar un estudio e evidentemente o vamos a levar. Que ademais me comprometí a que ese estudio non se iba a costar nada, ejecútese ou non se ejecute. E así vai ser. E por iso confían en nós, porque sempre cumplimos a palabra que damos. Sempre cumplimos a palabra que damos. Usted dice que o polígono mitad do polígono está baleiro. Pero que eu podo dicir outra cousa. Eu podo dicir que o polígono ocupado de Outeiro de Rei é onde hai máis ocupación en metros cuadrados de ningún concello do noso tamaño. Outra cousa é que nós temos un polígono moi grande e evidentemente hai unha parte importante de polígonos sin ocupar, porque temos disponibilidade para que se poidan colocar as empresas. Moita disponibilidade, pero realmente a ocupación de metros cuadrados que teñen as empresas de Outeiro de Rei é moi importante. E non hai que olvidar que este polígono non é moi antigo, porque ao mellor falamos de polígonos con moitísima máis antigüedade e concellos máis ou menos do mesmo tamaño, xa non digo de outros concellos, que realmente están abandonados. Cando falamos de polígonos, peor son os polígonos da Diputación, que están comprometidos, algúns aprobados, e nin siquiera se ejecutan. Me parece que iso é todavía máis grave. E depois dedicamos os convenios a facer favores aos amigos de turno. Bueno, creo que máis ou menos que hayas contestado todo e nosotros, evidentemente, seguimos a nosa línea política, porque está claro que o orzamento é unha ferramenta política para levar adiante a nosa política económica e social para este concello. Por lo tanto, nosotros creemos que este orzamento está perfectamente equilibrado, ten un nivel de impostos moi baixo, por debaixo da inmensa maioría dos concellos que nos rodean. Se comparamos con Lugo, con un porcentaje elevadísimo de impostos máis baixos, pero moito máis baixos, fago referencia a Lugo porque gobernan ustedes, PSOE e Bloque e PSOE. O sea que, entonces, se estamos prestando máis e mellores servicios que outros concellos, e encima facemos con impostos máis baixos,
además congelamos as tasas para o 2024, pois, bueno, ustedes poden non estar de acordo, pero ao mellor o deberán replantear ou deberán pensar ben se lles compensa políticamente votar en contra ou a favor. Pero, bueno, nosotros como non estamos pendientes deso, que nosotros realmente facemos a política para os nosos veciños, sin mirar absolutamente para nada, para a oposición a escoitamos, se dice alguna cousa razonable, pois a temos en conta, e se non a dice, evidentemente, como a que nos encargaron a gestión deste Concello foi a nós, además encargaron dunha maneira clara e dunha maneira decidida desde fai moito tempo, e ademais non vemos en ningún momento por ninguna elección o vestigio de que non la queiran retirar, que ao mellor o poden facer en calquera momento. Evidentemente eu sempre digo o mismo, vamos tocar madeira, pero non só vamos tocar madeira, os votos non son nosos, non temos os votos no bolsillo, ustedes tampouco, e eles poden decidir cando darnos e cando quitarnos, pero de momento nosotros vamos ser coherentes ca nosa política, como son coherentes os nosos veciños con nós. Nosotros intentamos manter a mesma línea de servicios e de inversións. Eles hasta ahora estuveron mantendo a mesma línea de apoio político ao noso grupo e, polo tanto, sencillamente, pois eu me considero satisfeito. Creo que o grupo municipal do PP pode estar satisfeito da política que estamos facendo e nada máis. Eu volvo a decir, propoño a aprobación do presupuesto con todos estes puntos que falábamos antes, que creo que non será necesario que volva a ler, e nada máis. Non sei se queren dicir algo máis. Pois vamos pasar a votar. Votos a favor da aprobación do presupuesto, bueno, da proposta da alcaldía, onde vai a aprobación do presupuesto, a aprobación da... A ver, se digo outra vez. Con o límite de gasto, aprobar inicialmente o orzamento, aprobar inicialmente o cadro de personal, aprobar a masa salarial, anular a modificación de crédito, expoñer ao público o orzamento, considerar elevado a definitivo se non hai. Esa é a proposta que facemos e que pasamos a votar. Votos a favor? 9. Votos en contra? 3. Pois queda aprobado con maioría do Partido Popular 9 votos frente a 3 da oposición, 2 do Bloque e 1 do PSOE. E non habendo máis asuntos, levantamos a sesión.